O Concello anunciou esta mañá os cambios nos circuitos das probas do ITU Multisport Festival que se desenvolverán do 26 de abril ao 4 de maio. Para tratar de garantir a asistencia ás mesas electorais, as probas que se ian a disputar o domingo pola tarde pasarán a celebrarse o sábado. Deste xeito, 28 de abril, soamente se levarán a cabo pola mañá os duatlons paralímpico e júnior. Co obxectivo doble de, por un lado, minimizar o impacto sobre os propios deportistas que veñen a desenvolver as probas como no funcionamento da cidade, cambiáronse probas que estaban previstas o domingo para o sábado pola tarde e probas que estaban previstas o sábado para o domingo pola mañán, alterando así o menos posible o funcionamento e podendo garantizar o desenvolvemento do campeonato con toda normalidade e garantía tanto para o funcionamento da cidade como para a seguridade das propias persoas que participan na proba. Ademais, para evitar cortar a rúa a Xosé Malvar, o domingo 28 e os días laborais trasladarase o cambio de zona de saída e de transición dos deportistas dende o Centro Galego de Tecnificación Deportiva ata a zona de Tafisa. Que esa vía ten unha intensidade de 4.000 vehículos hora en día de semana, igual que Eduardo Pondal. De tal maneira que se cortamos ese vial, tendríamos que reconducir todos eses 4.000 vehículos hora a Eduardo Pondal, con lo cual o que podíamos garantizar era un colapso en toda regla en toda a cidade, porque tendríamos solo unha fórmula para mover eso. Con este novo calendario, as probas deportivas que se celebrarán o sábado 27 de abril afectarán sobre todo a Nacional 550 e a subida a Sebe. Vai a empeñar ou a afectar a Nacional 550 e a subida a Xeve. Aquí inicialmente a parte boa é que esa vía que estaba afectada o sábado pola mañán e o domingo pola mañán pasa a estar afectada únicamente o sábado e non o domingo. E vai haber unha ventana de entre 2 e 3 horas aproximadamente, entre as 11:30 e as 3, estamos pendientes de afinar aí eses horarios, donde a xente se vai a poder mover libremente por este circuito. O goberno local traballa agora para garantir a seguridade en todas as probas. Tamén estamos traballando nos percorridos de evacuación e de asistencia ante un posible accidente durante as probas, fundamentalmente onde hai máis risco nas probas de ciclismo, por as súas propias características. Nas de natación pois xa temos os equipos de salvamento no río, para ter moi claros cales son eses percorridos de asistencia, os percorridos de evacuación e pois os médicos estarán nas motos para poder moverse con axilidade. Cabe destacar que a proba de relevos mixtos foi suspendida pola Federación Internacional de Triatlón, ao non poder rubicala no calendario.